Como vai? Como están do seu, non? Que hai de lo suyo? Que tal? Algúnha fístula? Algún problema de fimose? Non falemos xa de asuntos maiores, tipo gonorrea, enfermedades venéreas, que aquí... Comendo, no, que sí, no, é que non sei por que me vides con ese tema e mo poñedes na palestra. Cando aquí, o que exclusivamente se toca... É análise táctica. Análise táctica futbolística. Eu estou limpando aí as mãos con esta servilletita perfumada porque xa endibullando a anterior, de before, de navallas e jambas, agora tócanos botarnos a zorza. Nos na cantina da mina de ouro de tal facemos zorza de corza, que é a femia do corzo. Pero aquí hai zorza de nivelito, porque estamos no Hostal Montreal, no Cruceiro de Ro, un sitio para pasar unha fin de semana mundial, para hospedarse en calquer día do ano mundial, un sitio para facer a primeira comunión, unha cea de empresa, algún evento rimbombante, campal, Hostal Montreal. Montreal. Que ben quedou, sí, señor. Que ben quedou este Montreal. Dixeste xa pura realidade. Parece que estamos en Canadá. Claro. Oh. Que pasaba en Canadá? ¿Está Montreal? ¿Dónde está Montreal? Pero ti ainda estás cos electroduendes outra vez, machín. Sí, isto é o máximo do mundo. Ese muñeco que? Faiche compañía, que hai momentos de soledad, ou que pasa con ele? No, este cada vez que pensa en Ronaldo que marchou, deixos así na casa, que tristeza. Vaya pelambrera que ten, non? Sí, non sei a que me está recordando. Unha vez que eu baixara o... En fin, pois con esta pelambrera do electroduende, da bruja vería, con este oso de espiñazo de balea negra, que nos trae el adio para dar un pouco de coloriño e darlle un airiño de festa, a empecemos a análise táctica. Hoxe comparecemos el adio ca camiseta do Muros de Curropesca, porque o Muros fixo un campañón na Liga da Costa. Basilio Baica, bufanda. A bufanda de que? Deportivo Juventus, Arsenal e Bayer Leverkusen. Ese era o grupo en Champions 2001-2002 por o Deportivo. Xa choveu de cara. O Atlético de Madrid, como... Bueno, Leverkusen chegara a final, cando Zidane metera na final aquel holo Leverkusen de volea. Sí, sí. Foi o ano do centenariazo. Somos aí bastante amigos entrañables do Deportivo, do Atlético somos. Sí, sí, como cando... con Jimmy, non? Claro. De perdidos al río. No, o de Jimmy é cousa aparte, isto foi premeditado, foi como se queira chamar. Pero acordadevos cando vos vendemos aqueles xogadores todos que eran do Atlético. Donato, Alfredo, Molina, Valerón, Capdevila... Fracasaron no Atlético todos e triunfaron todos no Deportivo. Triunfaron no Deportivo. Foi cando o Deportivo foi alguén. Por eso menos mista. Por eso temos esa amistad. E hoxe síntome aquí ca bufanda do Deportivo e ojalá ascenda a primeira división. Como non, non? O Deportivo da Coruña. O equipo máis grande da historia do fútbol, non? Eu por eso se me puxen a camiseta do Depor do tempo do ascenso da 90-91, do tempo de Pello Uralde, Zoran Stojadinovic, Fran José Ramón, John Aspiazu, Sabín Bilbao, aquela tropa toda, non? O que pasa é que, claro, collina así conforme viña do armario e ten unha carrada de roña que mete pánico, non? Pero máis vale un equipo digno, ainda que a camiseta este chea de merda, que é un equipo manchado pola corrupción e o vicio do rico, hombre. Como o Real Madrid. Como o Barcelona. Aí tamén o Barcelona. Home, non. Non sabía, eu non sabía. Porque a camiseta esa túa é a que manchaba Julio Salinas, non? Bueno, Julio Salinas a capuña Feiraco, cando viña. Isto é leima, eh? É leima. Isto é... É outro leite. É outro leite. É un leite un pouco máis gordo. Ah, está ben. A todo isto, corruptos aparte, hai que reconocer que o Barcelona, aquí, por exemplo, o ex-presidente Sandro Rosell, queimámolo vivo. E ahora saleu que é inocente de todo. Papouse preventivo 2 anos de cárcel. Que ya hai que pagar. Que ya hai que adicar ahora. Sí, pero queda manchado de por vida o tipo. Iso como se pode compensar ahora? Cos cartos. Pagar, non? Hombre, cada español vai de quedar 1000 euros. Cada español? Cada español. Por mí non hai problema. Eu tampouco, eu dou 2000. Que menos, non? Sandro Rosell. Sandro Rosell, un caballero. Bueno, era un presidente calquera do Barça. Non nos importa o presidente do Barça. Importanos quen vai ser presidente do Deportivo. Aí atrás... Fíjate se temos peso específico este programa deportivo, que gravamos un programa cajándonos en Tiro Fernández e aos 2 días o tío dimiteu. Unha gran persona. Un caballero. Bellísima persona. Sin lugar a dudas. Nin repajolera idea de fútbol, pero... Moi bocos números, iso computa.
ahora o tema é, volve Lendoiro ou non volve? Está, sí, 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 volve Lendoiro, sí. Volve Lendoiro. Non está bello ainda para este troco. No. Eu penso que non volve. Volve. O que faría falta, ainda que non estuvera na directiva... Din que segundas partes nunca foron boas, eh? Mira que Liz Taylor casouse con Charlton Heston 7 ou 8 veces, eh? Lendoiro... Pero non era Charlton Heston, era un... Lendoiro como el terrón la Gijona. Vuelve a casa por Navidad. Pero ese é el almendro, El almendro. E Gijona tamén. La Gijonín, que é a que volve. La Gijonín. Pero turrón de Gijón é moi empalajoso, non? Moi fartón. Eu como anaco esa me farto. Turrón de Alicante, o duro. Ese sí, ese dibulla la tableta. Sí ou non? Se te sente, sí. Se non mámala, como se outro. Tamén. Eu vin un taberneiro unha vez que os cacahuetes salados, como non tiña dentes, pois chuchaba yo sal e despois daba cho a ti. Correcto, un caballero. Un caballero. Que me estabas dicendo? Xa non te acordas. Acordo. Que no Deportivo facíalle falta unha persona adinerada, segundín. Amancio Ortega. Que pusera o capital aí, que lle sacara os teus beneficios, por eso pon os cartos. Que poño o capital Amancio Ortega. Amancio Ortega que se leu El Capital de Carlos Marx, como non. Un presidente así viña ben, non? Amancio Ortega, Amancio Prada, unha cousa así, non? Sí. Lendoiro como que... É Paco Vázquez, tío, que lle chamaban o cacique con cola, porque claro, era a bebida preferida en la Coruña, non? Cacique cola, un cacique con cola. Paco Vázquez podía dar a vida de presidente deportivo, non? Podía acabar de arruinalo. Podía ser tamén, pero eso, Amancio Prada, Amancio Ortega, Lendoiro, Landeira... Ou Cañita. Landeira. O Bajasiosa. Landeira de Santa Compa. Cañita Brava podía dar un presidente serio. Sin lugar a dudas. Podía. Que opinas dos 6 maxi singles? A mí cando máis me gusta é cando cantan ruso. Domina o soviético, eh? Cando cantan que? En ruso? En ruso. Serías quen de deleitarnos cunha pequena repichoca das de Cañita? Non. E ti? Eu como que moscovita non sei, eh? Coño, das que cantan gallego. Pero non sei cal delas é, nin teño moito afán. Non che ven a hora de cantar. É de bailar? É de bailar, sí, como a bailar pegado, por exemplo, non? Como é o teu movimiento predileto para conquistar a elas? Así de cadera. O baile del sasa é un baile moi moderno. Cimbreando a cintura. Cimbreando a cintura e de vez en cando ejercendo hacia allá. Sabes que cantaba ese canción moi ben? Unha chavala de Lourdes que estaba na Orquesta París. Unha chavala, ai Pepi, é miña vixiña. Irmán de Bernardo, que xogou comigo no Muros, e de Juan Carlos, que xogou comigo no Muros. Están Estados Unidos agora. Juan Carlos, un gran portero. E Bernardo, un gran centrocampista, hombre. Poixera está en Ponte na Fonte. Aí sí, vive en Ponte Lofonso. Estaba en Muros entonces. Pois, Vine con seu nombre, con seu pai. Pois, sí. Pero pensé que non estaba, pensé que estaba en terras... No. Claro, aquí xa baten dous mundos, dous distintos universos de fronte, non? París de Noia ou Panorama. E aquí hai que mollarse, eh? Basilio, para de dibullar, machiño, que estamos grabando. Está roendo todo o puto tempo, macho. É aquí. Eso me vai correr a zorza pro labio para baixo. Mollate, París de Noia ou Panorama? Non sei cal escollere, pero por cercanía vou escoller a París. Porque ademais a París tuvo as túas raíces en Ponte na Fonte. Foi de donde saleu a París. Vamos, que máis que París de Noia se tiñe que chamar París de Ponte na Fonte, non? Chamar tiñenlle que chamar. O que pasa é que chamouselle París de Noia, según comentarios daquela, por o distrito postal que había. Cando eran das cartas, non outes non había, e poñíaselle sempre Noia. Entón, por iso era París. Basilio, acepta a realidade. Noia é unha vila. Ponte na Fonte sois 4 casas xogando a tute, eh? A min que me estás contando? Ai, sí, pero tiñanos daquela, e ainda hoxe en día, o que pasa é que agora xa non notemos tanto, tiñanos o fialato. Ti sabes o que lle chaman o fialato? No way, my friend. Tiñanos a ponte para cruzar dun ayuntamiento para outro, e daquela o que quería pasar a cobrar o fialato. Saben a ponte do Estreito do Bósforo, non? Aí en Estambul, donde os estambulís pasan de Europa a Asia nun virar de la mano. Pois iso talmente inventaron os a ponte na Fonsoa. Before. Onde vai parar?
Bueno, así que non damos cun presidente que vale a pena para o Deportivo. Por qué? Porque ti que és o Atlético Madrid, ti que és o Barcelona, o Deportivo importa-vos unha foto. No, ti que nos importa. Somos da provincia, da Coruña, a mí sí me importa. Que non cinto... Aquí o único que chorou no penalti Yuki fun eu. Lo que yo digo, muela. Era do Suizo, güey. A ver. Hay que estar muy loco, muy tonto, para chorar por un partido de fútbol. Bueno, quería chever a ti no córner do cuarto gol do Liverpool. Estaba en Carrojalita, en Louro, tomando uns cubatas de puta madre. É o máis chicho, máis o que estábamos ali. É que ti ves volta a medir. Que macho. Eu me dá a mí que pedo que cajame. Pero, o que iba? Creo que... É falando das orquestas. Que? Lojo non cinte esos colores, xa lá. París non é un panorama. Os colores, pero que vou facer non se perde? Non vou facer nada. Que vou pillar a chorar? Ou non sonar? É todos os coños. A París de Noia... Chorar ainda bueno, pero non cenar. A París de Noia, e máis a panorama, como orquestas teñen moito que desear. Deixan moito que desear. Ora, como espectáculo, sí. Ora, como orquestas, vos non viste as orquestas. Non. Non. É como o fútbol, non? Antes era un deporte. Ahora é todo espectáculo, vos non viste as orquestas. Juegos artificiales. Basilio xe ve orquestas, ti non viste as orquestas. Ti, por exemplo, que eras máis da Trevo. E tú, mentre a orquesta tocaba... Eu, mentre a orquesta tocaba, eu andaba lo mío, entiendes? Eras da Trébol, de Ferrol, da... Era da Orquesta Poceiro de Pontevedra. Os Platinos da Coruña era unha gran banda. A Orquesta Poceiro de Pontevedra. A Lamas La Piña de Ferrol. Lamas La Piña. Esas foron orquestas que triunfaron en todas, a Florida de Pontevedra. Con Diosiño, seu acordeón, Diosiño con seu acordeón, que tocaba o acordeón por atrás. Que foi o único homem que vin eu que tocara o acordeón por a parte de atrás. Non te rías, non! Non te rías, non te rías, mamalón! Non te rías, tocaba o acordeón por atrás, Diosiño. Facía o que quería co acordeón. E os irmãos Poceiro igual. Facían o que querían cos acordeóns. A que efecto ubicaba o acordeón no lombo? Pois era unha magia del, unha... Como que toco... Unha performance. Como que toco a guitarra cos pés. Daquela había orquestas. E eu acordeme dunha orquesta menolla que non lle daba ninguna importancia, que era Veracruz. A Veracruz. Era un orquestazo. Un pedazo de banda. Pero non é de Tarragoña, a Veracruz. Non, non, era de Noia. De Noia. De Noia. De Noia. Acaba de marcar o Tottenham, cuidado. Hallas ous Tottenham 1, cuidado. É o Romero da Serra de Outes. Xa é unha banda de delincuentes. Xa é unha banda de delincuentes. Bueno, eran irmáns, home. De todos os xeitos, nas verbenas, a vos, sobre todo... Daquelas orquestas... Ubiquémonos, non? Sobre todo no tempo de ladio tardo franquismo, unha verbena, sí, foliada, orquesta... Pero as mulleres maiores e os homens maiores estaban ali no adro da iglesia mirando pa ti de xeito inquisidor. E iso cortabache un pouco, non? Ahora, na discoteca aquela que había no Pino de Val, que maneira de arrimar cebollera. Pero se mo contastes ti. Que ibas ter un varillado. Pero non que foras ti. Non, é que iba a ir ao Pino de Val a discoteca, hombre. Iso colleu a min en pañales. En as paxarreiras ao lado das vacas. Xe de mulote. E arrimabas, non? Vai na arena. Iso como se perdeu, Jesús? O de bailar agarrao a elas, como se perdeu? Que moda tan bonita era, Que bonito era, además aquela marcha que había en Outes, acordas? Pero como non me vou acordar que era o pinchadiscos e agrodisco, macho? O máximo que había aí, sem dúda. Que repichoca. Pero había moito fumo. Aquela había moito fume na serra. Porque ardían máis, son a vida dos controles. É verdade. Agora hai máis guardabolas. Mire que ten habido 7 ou 8 pazos seguidos. Si, oh. Cuidado, carallo, si, home. Aí consumías 1 kilo de coca todos os noites. De coca, que? De Coca-Cola? Que é? De Coca-Cola. Cuidado, De peces xa non digo, non? Cando o río daquela vendía moito. Cando o río non vendeu nunca. Coca-Cola, tamén é o que pedía monte. O vídeo é bo, non é bo? Mundial. Me cago mundial, O Laval, o Laval é buenísimo. Coca-Cola tamén é o que pedía monte en Madrid. Está bo, viño. Chejaban ao bar e dicían, lle tendes Coca-Cola? Teño, pois ponme 4. E cando o camarero iba para a nevera, dille 0. Me jodas. Calidad precio diso. Está de puta madre. Ah, está, sí. Bueno, non nos perdamos, non nos perdamos. O Deportivo está sin presidente. Un club sin presidente é como un jardín sin flores. Marchou el, renegou de todo, arriou en vano. Ahora foi marchar o tipo e levan 2 partidos ganados. Levaban perdendo 7 ou 8. Sí, pero parece un mal proceder como presidente. Porque cando un barco vai para o fondo...
A ratas son las primeras que marchan, claro, claro. O capitán ten que aguantar ahí o pedo cañón, no barco hasta co barco, pero che, tira ya cadoira, hombre. Lo que no puedes aguantar, lo que no puedes aguantar ti, traer un entrenador, sigue perdiendo. Traes otro entrenador, sigue perdiendo. E vamos aguantando y no, es normal que se marche. Pero es lógico que se marche, por porque qué pinto que por cuatro partidos. Como do, o italiano, como crucero ese que... O capitán Schettino. Acordaste. Capitano Schettino, del Costa Concordia. El capitán Schettino era bastante fino. O estaba bastante fino. Estaba que amoldaba y dijo, compadres, pero... a baldear. Por dos partidos que faltaba, hombre. Pero así está en la cárcel, ¿no? Así está en la cárcel. Que aguantar ahí. No, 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 no. De aguantar nada. Tú no puedes aguantar nada de cans que no quieren jugar. Es un deportivo que no quiere jugar. El ojo porque xojan ahora. Uy, gol, oh. Un segundo. Acaba de empatar o Tottenham. Están os Ajax acojonados. Mi madriña o carne. Ajax ous, Tottenham 2. Pois estábamos falando de que os o Atlético de Madrid va a disfrutar a Cristo cunha final tan bonita de dous equipos que xojan as pedras. Liverpool e Ajax. Eita só Tottenham. Ainda lle vai liquidar o tema, eh? Foi entrar Llorente, visto. Fue entrar Llorente, xa entrou o pánico a fulano, xa. Están aí en Holanda cajaos. Por qué? Porque estes estuveron pola tarde no coffee shop, non sabes? Oh, ya. Oh, ya. Ti frecuentastes algún local de ese? Oh, ya. Que degustastes nun coffee shop, de Ámsterdam? Que... Sí. Unha galleta de... De María, de María. De María. Galletas de María. Que foi comer a galleta e morrer de fame. Rebozada de alegría. Galletas de María rebozadas de alegría. Que sensación que experimentastes despois? Empalmavo todo o día. Non estabas nunha peça sola. Unha trempera que... Estaba empalmado. Ibas ti solo. Ibas solo ou ibas acompañado de algún infelice? Sí, sempre que hai alguén. Ese foi el hijo de donde don Eladio dixo, ves, aquí, galletas María. Empalmado todo el día, errás a Viagra, inventado a Viagra. Ah, inventado a Viagra ahí. A como iba unha galleta de marihuana? Ay, non sei, marihuana, non sei, forte de galletas. Ah, galleta María. María Dorada Marbú. Quéreme contar que foi a un coffee shop de Ámsterdam e comeu unha galleta María Cuétara. Sí. Vale, é un anaco de Burúa. No, Burúa non había. Non había. Había pan italiano. Toutinho do lombo. Pero xa que o tema sale. E isto tamén é para Jesús, que chef. Que me dixe un amigo que a Boroa con ovos fritos que é un manjar. Estáme contando un cuento ou... Es que a Boroa con ovos fritos, eso é comida tradicional de toda a vida. Joder, é un bo chorizo tamén, o medio. Chorizo de comer, el labio, non? Non dixe nada, non dixe nada. Antes de que saltes, eh? Non dixe nada. Non, está boa. Sabe, che? Majadinha. Encántame, encántame tamén. Pero estamos falando de Boroa. Majadinha, majadinha. Pero estamos falando de Boroa. Boroa que fai aquí este home. No, ese home non fai ninguna Boroa. Ni unha panadería fai Boroa. Basilio, moito pan, moito... A Boroa facía nas nosas abuelas. Non nas casas, na cala de pedra, na... Pa Boroa usa de panadería... É máis con... Olvídate. Con moinho caseiro ese, non? Olvídate da panadería. Para a Boroa, eh? Por que a Boroa doxendía non é comada alguna vez? Coño, porque non son os condimentos iguales. Antes, con día sumillo moinho e o tino moinho. E ora... Ahora vende piscifactoría, tú, eh? Non, vende onde ven, pero non é o mismo. Nos levamos 15 anos... Eso pasa cos yogures tamén. Claro, nos levamos 50 anos comprando garbanzos e comprando maíz a Estados Unidos e a México. Cousa que nunca pasou. Porque había campos por Santa Comba, por Freixo, por todos os sitios que foras de maíz. E hoxe non hai en vez un campo botado de maíz. A xente non quer botar o millo. Que botar o millo trabalho. Que é moito trabalho, o campo non está pagado. Hoxe en día veñe moito jabalí ao millo, entonces... Tamén é consecuencia disso. Subero, hoxe en día ten que ser unha aplicación de móvil, que lle des aquí, e xa está o millo botado, medra o pé de millo cunha espiga, que pim, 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 picamos o millo... Hoxe a mañá pica un detalle. Como cambian os tempos? Claro. Antes os jabalís iban pa o monte, ora vais pa baixo. Anda carallo. Como cambian os tempos? Eu vim a mañá, eu mañán salín da casa, e vi unha caravana atravesada. Unha caravana dun señor... Caravana de mujeres. Un señor belga. Era belga. Como a Puigdemont. Puigdemont é catalán, non é belga. Ah. Pero adotivo, home. Adotivo ou preservativo. Ah. Entón o tío desenganchou o coche porque quería pasar por o entreverás, por o vello, a parte de García, e non entraba a caravana. Desenganchou unha e dixo a mí, espera un momento, por favor, tal, espera ele. Oye, sacou o tío un mando como se fora un teléfono. Non, non,
pero dirigió a caravana fixo que quiso comando. Sí, sí, sí. Impresionante. A muller desenganchou o coche e foi para diante. A él colleu o mando como se fora un teléfono, e ras, e a caravana giraba. Pero que era, un Avia, un Barreiros, unha Bertolina, que conducía o tipo? Tú te sinto que era unha caravana belga. Unha caravana desas, unha casa belga, unha caravana, un coche casa, un container desas. E o tío con mando dous, era mando da... Empezó a querer rodas a... Pero, mira por un lado, por otro. Hasta que vos me safou e do... Sí, manda, cajón. Sí, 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 que existe. O que, existe. Cuando vino así, eu... No. Impresionante. Un día tengo a mí, na televisión. E burros no verán, hai moitos alemáns que na caravana traen un coche pequeniño. Atrás. De remolque. Non, dentro da caravana. Un smack, deses, un... Es, un smack. Correcto. Sí, sí, smack. Dentro da caravana. Eso teño visto tamén. Smacks, cojones? Cereales smacks. Rubia non trae ninguna. A Rubia iría dentro tamén, estaría no, tamén o seu mamaba, aquel. Non es mamada. Pero eso xa se desvía un pouquiño da análise táctica. Xa sabedes que cando aquí alguén se desvía da estricta análise táctica, eu corto polo sano e me voi por peteneras, sómelo. Así corre. Que para a semana vai haber máis, é mellor, seguro que vai ser mellor. É máis análise táctica, que aquí non se falan con achadas, falase análise táctica. Nun lugar mundial, campal, como o tal Montreal, tremendo, en Cruzeiro de Roo, en Outes. Déanlle unha visita, a ver se pensan que lle estou vendendo a moto. Nun é cuento chino, vean que manjares, que viandas, que todo chacina. Veñan, veñan polo Montreal en Cruzeiro de Roo. Un abrazo. Esperamos vos. A disfrutar.